Nun pasado remoto, a humanidade vivía nun mundo de marabillas cheo de maxia. Un mundo onde calquera cousa podía suceder. Pero entón, algo perdeuse, e agora vivimos nun mundo insípido, cheo de monotonía. Un mundo onde o pensamento máxico é un insulto do máis alto nivel, mesmo para aqueles que debían ser gardiáns do encanto. As meigas somos as descendentes espirituais desas sacerdotisas da prehistoria. Temos o noso lugar, merecemos telo, é xusto. O noso mundo desencantouse e necesitamos volver a encantalo. Para o termo meiga temos dúas posibles raíces. Algunhas fontes apoian a teoría de que podería vir do grego mega, que significa grande, de gran tamaño. A acción da meiga é megar ou enmeigar, o cal ten bastante sentido. A meiga agranda, fai crecer e relacionámolo ca idea de ser poderosa. Doutra banda temos a orixe latina, meiga do latín mágica, do adxetivo magicus, que fai referencia a todo o que é máxico. Aínda que hai rexistros de que este termo pode vir da raíz indoeuropea mag, que se vincula á idea de ter forza e poder. Meiga é en toda a zona noroeste da Península Ibérica a forma de denominar as magas e magos, bruxas e bruxos, porque sí, tamén existen os meigos. Unha meiga é esencialmente unha maga e unha bruxa. Pero non só é a forma de chamarnos a que cambia. As meigas, as bruxas galegas, temos a nosa propia tradición, a nosa propia de facer maxia e feiticería que nos distingue do resto das tradicións máxicas. Noutras palabras, as meigas practicamos a meiguería, que é a bruxería pagá e tradicional de Galicia. A idea e visión sobre a meiga na actualidade é invención da sociedade puritana medieval. A imaxe popular que se ten das meigas, malas, concubinas do diaño, feas, sen ética, é un fiel retrato da descrición que fixo a Igrexa Católica na Idade Media. Foi tan grande o ataque e as mentiras que as meigas terminamos por deixar de ser humanas. A partir de entón, as meigas somos seres mitolóxicos, demos da noite que só existen para danar. É certo, existe outro tipo de meiga na mente colectiva. Esa meiga que xa non é pagá, que cree no Deus cristián e que se ha esvaecido tanto que apenas queda algo de meiga nela. A orixe da meiguería, da bruxería galaica, debemos buscala na prehistoria, cando en Galicia aínda se rendía cultos antigos deuses e deusas, cando todo tiña vida, cando todo poseía alma e maxia. Cando as meigas aínda non eran meigas, senón sacerdotisas adicadas aos seus deuses, cando as mouras e mouros aínda non eran seres mitolóxicos, senón habitantes de Galicia que aínda se resistían a deixar as súas crenzas natais. Dende a Irmandade estamos en pleno proceso de recuperación da nosa tradición, xa que a información que chegou aos nosos días está en gran parte nesgada, manipulada e usurpada. Por isto mismo é un momento delicado no que debemos protexer a nosa identidade e tratar de lanzar luz sobre o noso camiño.